Estamos na mostra Romper o Vento de Seara. As claves nas que se move a exposición parten dun rastrexo pola producción non só recente, sino xa dende o inicio da trayectoria, topando pezas dende os anos 70, obras realizadas sobre papel, ben debuxo ou ben pintura, que sirven como o xerme do proxecto que Seara desenvolverá anos máis tarde. Edu fíxome ver a min mesmo tamén a relación que existía entre traballos meus de principio da miña trayectoria con traballos de hoxendía. E é como que despois de tantos anos vas virando por moitos lados, volves, vas, e sempre de algún xeito é como si volveras ao principio, é como fechar un círculo. É un tinto que se lle ocurriu a Edu, non? Eu tamén lle preguntei por que dices Romper o Vento, e el explicoume isto, que a idea sempre do movimento a veces controlado, pero que sempre era como rompendo algo, rompendo o aire, rompendo o vento de algún xeito, non? E a verdade é que a medida que iba seleccionando, fun comprendendo que eu mesmo entendín por onde iba o título. Romper o vento supón unha reflexión sobre o movimento na obra de Seara. Aínda que moitas das pezas semellen unha representación estática, o seu traballo baséase dun xeito especial no movimento. Gústame bastante a natureza e me gusta e é como algo que me envolve de algún xeito, non? Que é como algo para min que me permite soñar. Unha natureza propia, pero por outra parte tamén inspirada no atmosférico, que vai influir directamente, especialmente, nas representacións abstractas. O que me interesa moito as atmosferas. E hai épocas que me interesan máis que outras, e entón, cando me interesan as atmosferas, casi prácticamente fago cuadros abstractos, aparentemente abstractos, pero en realidad non son abstractos, o sea, para o meu interior, é como se foran esos paisaxes que tú recreas íntimamente. De repente vas por un lugar e tú non ves todo o paisaxe, pero en realidad o que te sobrecolle e o que te interesa é unha pequena parte dese paisaxe. Cando todo o mundo fala, que posta de sol tan bonita, en realidad eu penso que non está vendo a posta de sol, só está vendo o color que sae. Seara crea un universo propio a través dunha serie de representacións na que sempre se xenera unha confrontación entre o humano e o espazo que habita. Conseguiu que todo parezca feito no momento, non? Conseguiu unha idea de conxunto. Non hai nada que, máis ou menos, aquí escape. Todo, en realidade, é como unha mancha, non?